días a todos. Vamos a empezar co Festival de Nadal. Todo é, xa? Sí. Vale. Vamos a comezar co Festival de Nadal e a primeira obra que vos van representar chámase A historia tola dos tres porquiños e está representada por alumnos de sexto de infantil. Un aplauso e despois pedimos silencio, por favor, se non nos escuchamos. Pum, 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 a ver, necesito. Ai non, non te deixo entrar. Pois soparé, e tu casa derrumbaré. E soplou, e a túa casa derrumbou. Pum, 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 a ver, necesito. Ai non, non te deixo entrar. Pois soparé, e tu casa derrumbaré. E soplou, e a túa casa derrumbou. Que facedes aquí? Anda, un lobo. Non queréis que estar con Brancaneves? Ui, o conto xa cambiou. Brancaneves casou e marchou, e o xefe vén atrás. Pero isto que é? Non se enfade, oh. Aquí falta a. Tres casaron e marcharon tamén. Foi cousa nosa. A perder o tempo. A falar un pouco. Pero ten razón o xefe. Claro que teño razón. Hai que ir traballar. Falando de traballo, pero a que se dedican vostedes? A comer porquiños. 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 A ver, Ai non, non te deixo entrar. Soparé, e tu casa derrumbaré. E soplou, na súa casa non derrumbou. Ben, vamos a continuar agora con unha obra de teatro musical chamada Os calzoncillos de Papá Noel, e esta vez somos alumnos de quinto de infantil. Un aplauso. Aquí falta algo. Aquí. Continuación van a representarvos unha obra de teatro as alumnas de primeiro de primaria chamada Este conto non é o meu. Volvo a pedir silencio, grazas. Podedes aplaudir igual, eh? Falade alto, vale? Vale. Quen eres? Soy a ti? Eu soy Calapuchiña, que fas aquí? Eu viña para a E ti? Eu soy Cala e creo que eu me equivoquei de camiño. Que era se atopabas ali por Quen eres? Son Campanilla. Que fas ti? Perdinme e non encontraba o meu conto. Falade alto. A nosotros nos pasou lo mismo. Por que non vamos xuntos a ver se atopamos a nosa conto? Fala alto, vale. Caperuciña, onde estás? Oh, lobo, veñan a buscar. Que sorte, como cuida de ti. Que non me deleitou mucho con el. Ai, outro lobo. Caperuciña, por onde estás? Máis alto, Levo dale. toda a tarde buscándote. Imos á túa avó, estamos preocupada por ti. Oye, por aí. Que teñáis buena suerte a buscar vuestros contos. Bruganciño, onde estás? É o ogro, escóndete. Non, el non é malo. É bueno. Encima, cando me perdoou que me ven a buscar. Pensei que te iba a comer. Non, eso sempre lo di de broma. Bruganciño, Máis alto, dai. Bruganciño, por fin te atopo. Un día destes heite comer e así xa non te volves perder. Espero que teñas buena sorte co teu conto. Como voy a deixar o meu conto? Oh, lobo. Lobo. Campanilla, por fin te atopo. Levo toda a tarde buscándote. Sí, perdíme e non encontraba o meu conto. Non andarías ti soa por aí? Pero encontrei unos amigos. Débeche pasar medo. Imos que te consta por aquí. Moi ben. Veña. Ben, a continuación, a directiva da AMPA vaivos a interpretar unha canción chamada Hecho con tus sueños en linguaxe de signos. Un aplauso. de karate, empezando polos máis pequenos e despois a outra demostración dos máis grandes. Un aplauso, grazas. Rei. Rochi. Puño derecho delante. Fuerte, ¿eh? Una, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez. Arriba. Arriba. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez. Nos ponemos ahí. Eloy, nos ponemos a medio. Una, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez. Última y vamos allá. Eloy. Eso es. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez. Gloria, pierna derecha detrás, hacia adelante. Cambia, cambia, cambia. Cambia. Eloy, cambia. Eso es, con la de detrás. Arriba. Un poquito más para adelante, sí, Lucas, un poquito más para adelante. Ahí, exacto. Venga, vamos. Una, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez. Cuatro. Una, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez. Vale, Tsukidachi, Tsukidachi, ven. Vale, recogemos. Vamos. Vale, vamos al equilibrio. Vale. Música. ¡Hey! Nos ponemos en parejas. Musudachi. Musudachi, Jorge. ¡Rey! Guardia, pierna derecha detrás. Mano. Empiezas con la mano derecha. Estira mano. Eso es. Bien de lado, ¿vale? ¡Una! ¡Dos! ¡Tres! ¡Cuatro! ¡Cinco! ¡Seis! ¡Siete! ¡Ocho! ¡Nueve! ¡Diez! Nosotros. No. ¡Una! ¡Dos! ¡Tres! ¡Cuatro! ¡Cinco! ¡Seis! ¡Siete! ¡Ocho! ¡Nueve! ¡Diez! Y así. ¡Seis! Miramos al frente. Mushiyachi. ¡Seis! Un paso para atrás. Vale. Musudachi estamos, ¿eh? Musudachi. Mirando al frente. Kaikyo Kushada! Kamae! ¿A dónde? Pachi. Ei. Os. Con permisiño, está moi bien. Corta, corta. No tanto, vale. A poner Así, así. Así, así, así. Ei. Os. Que hai que cuidar. Maior unida. Mamai. ¡Vaya! ¿Para dónde empezamos? Acá uno, dos. Ando para atrás. Uno. Patada y puño, dos. Al frente, uno. Patada y puño, dos. Puño solo, tres, cuatro. ¡Ya! Cruzo, cambiando de mano. Uno. Patada y puño, dos. Ando para atrás, uno. Patada y puño, dos. Para el fondo, uno. Patada y puño, dos. Tres, cuatro. Cruzo, cambiando de mano. Uno. Patada y puño, dos. Ando para atrás, uno. Patada y puño, dos. Tres, atrás. Usuyachi. Ei. Ben, agora os alumnos de segundo e de terceiro de primaria van a representarnos unha obra titulada A Árbore de Nadal. Mirad. Pero ti que estás chorando? Moito tiempo. Ahora ven, por que choras tanto? Porque todos meus amigos ten un árbore de Nadal. E que importa? Se trancan sempre. Es que vete esos adornos, non é? Terceiro árbol de Nadal é algo especial. Ten paciencia, xa verás como un día o será. Levo moitos días esperando. Veña, deixémola tranquila. Está moi triste, que face algo por el? Que podemos facer? Chamemos ás demais. Amigos! Que pasa? Pa que gritas tanto? Espero que sexa importante, xa lo digo. É a obra do caro no río. Que lle pasa agora? Si, leva varios días triste. É o aberto do Chora porque quere ser árbol de Nadal. E que importa, xa o será algún día. Iso mismo dixen eu. É que non o podemos deixar así. Pois fagamos algo. Teño unha idea que Boa idea, e que facemos esta noite mañá é Nadal? Pero non despertaron. No, ten solo un. Pero onde podemos atopar adornos de Nadal? Eu sei onde, na casa do guardabosques. Eu sei como sacalos de alí, pero que desexo aquí. Nós imos contigo. Os demais podemos ir a buscar follas, herba ou que sexa. Xenial, reunímonos aquí cando teñamos todo. Hoy trouxemos todo o que pudemos encontrar na casa do guardabosques. Non te deixamos un, menos mal que non estás todos os días. E nós traemos follas, herba e piña do bosque. Pois perfecto, penso que xa temos todo. Empecemos! Traémosche unha sorpresa. Que sorpresa? Date a volta e mírate no carón do río. Oh, parece unha árbore de Nadal. Sí! Non é unha árbore de Nadal. Grazas, amigos. Navidad, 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 es el día de alegría, hay que celebrar. ¡Eh! Navidad, Navidad, dulce Navidad, es el día de alegría, hay que celebrar. ¡Eh! Vamos a continuar agora con un baile das alumnas maiores que van a baile. Comezan coa canción La Bachata de Manuel Turizo e continúan con Despechá de Rosalía. Un aplauso. Pedimos, bueno, aplauso e despois silencio, por favor. Grazas. Hoxe veño con forza. Que pase o primeiro? Bos días, doutor. Verá, tenme que curar o reuma. E onde o ten? Pois verá, aquí no brazo, na perna e na cabeza teño moitas canas con reuma. Tamén teño un gato e un día veu o fontaneiro. Señora, que estou aquí. Demontre de xente, que fai na miña casa? Non estou na súa casa, está vostede na clínica da doutora. Dígame que lle ocorre. Pois verá, estaba dicindo eu, señor electricista. Non, o señor cura. Atopei o señor cura. Estáballe dicindo eu que topei co señor cura, estáballe falando do meu ombro. Verdade? É vostede moi calado. Si, ei a lavar a roupa, siga. Sopa. Ai, a min non me gusta a sopa. O meu home chamábase Lóis o Ferreiro e era ferroviario. Ferreiro ou ferroviario, en que quedamos? Quedar. Ai, non, agradézocho, pero non teño tempo. A ver, señora, que ve vostede? A que viñen, a que viñen. Ah, señor barbeiro, é que se me vai a memoria. Trate de recordar. Sí, xa recordo, señora alcaldesa viña por un pouco de pirixel para a comida. Pero señora, aquí non temos pirixel. Se non ten pirixel, voume, que chego tarde á clínica do doctor. Pois a doutora son eu. Xa non sei que son, fontaneiro ou doutora. Mellor atendo o seguinte. Ai, dona Teresa, a cascarrabias. Mellor con esta non falo moito. Podo pasar xa ou que? Sí, pase. Bos días. Como que bos días? Moi malos días. Ai, dona Teresa, non se enfade. Como que non me enfade? Teño motivos de sobra para enfadarme. Acaso pensa que non? Ai, pois se quere enfadarse a mí non me importa. Como que non lle importa? Como pode dicir iso unha doutora? Quere saber que me pasa xa ou non? Sí, dígame. Pois verá, o que me pasa é que non puiden pegar ollo en toda a noite. Ai, pero se ese é o problema podo solucionarlo. Alá vai. Eu penso que vostede se cree moi listilla. A ver, como vai solucionar? Eu non son listilla, son doutora. E voulle recetar unhas pastillas para que durma perfectamente. E xa está, xa queda o vecho dormido. Pero quen lle dá esas pastillas ao vecho? Vostede misma, non é difícil. Eu? Eu non llas dou. Que quere? Que me morde ese vecho? Pero de que vecho está vostede a falar? Do can da miña veciña! Pero como lle vai dar esas pastillas ao can? Para que durma, deixo dormir. Pero para iso ten que ir a un veterinario. Veterinario? Levo aquí media hora para que me digan que vaya a un veterinario. Na miña vida. Bueno, así está o mundo. Bueno, pois irei pa casa a facer as maletas, porque outra xa non me queda. Boas, pódese. Sí, pase, séntese, dígame que lle ocorre. Verá, dóeme unha mola. Pero isto non é unha clínica dental. Pero vostede é doutor, non si? Non mesmo, doulle a todo. E vaime doer moito. Non, creo que ten picada, vou pola ferramenta. E logo, vaise poñer agora con reparación? Sí, vou reparar a boca. Aquí está. E que vai facer con iso? Voulle dar unha paliza a moa. Vaime pegar? Non, a moa. Pero a moa está na miña boca. Por iso. Primeiro, martelo, taladro, así. Despois, os alicates para torcerlla, así. Aí, despois, collela, tirala, pisala, cortarlle feito sufrir. Non, creo que xa non me doe nada. Seguro, xa calla un momentiño. Non, non me doe nada. Entón, por que está agarrada a boca? Nada, por costume, grazas, eh. Sí, vale. Dígame que lle ocorre. É que non sei o que me ocorre. Pero como que non o sabes? Pois non. A veces síntome ben e algunhas veces síntome mal. A ver, vexamos, que tal a cabeza? A cabeza algunhas veces váiseme e algunhas veces volve. E a gorxa, doi? A gorxa parece que doi, pero non é. E o estómago, fas a dixestión, vas ao baño regularmente? A dixestión algunhas veces faino e algunhas veces non, e ao baño vou cando vou. Vas necesitar algo? Si, vou necesitar unhas pastillas. E que fago? Pois verá, se quere vai á farmacia. Ese non non. Se quere, compra e toma. Ese non non. E ao final, vostede se cura. Pero non se cura porque o ao que lle dou e non lle dou. E váyase de aquí xa, porque eu non son doutora, son fontaneira. Ai, pois que rabia ben, porque na miña cociña hai unha tubería que necesita agua e non. Váyase de aquí xa, oh. Agardo porque este na miña casa ou non. Así que estades aquí. Pois claro. Cantas veces vos teño dito que esta zona non é para os vosos xogos? Pero a min doime unha moa. Levas meses con ese conto. Pasa para a túa habitación que aí che levan as mediciñas. Eu voume para a casa, mellor non. Que casa? Que fontaneiro? Ese fontaneiro é un doutor, o doutor fontaneiro. Veñan xa todos para os vosos cuartos. Me parecedes críos sempre xogando. Ai, os anos non pasan por min. E ti, sae de aí, sempre estás argallando tras nada. Así tedes a cabeza. Como a miña e a do meu home. Así non podemos seguir. Isto é un hospital, non unha zona de xogos. Un hospital. Ai, logo teño que marchar, que teño cita na perruquería para que me pulan o reuma das canas. Vou ter que encerrar nos vosos cuartos. Ai, non, non, non. Ben sei, Marisol, ben sei como fas. Que? Acabou a festa? A festa puxéstela vós. Eu só quero que esta pare de facer barullo. Pois apaga a televisión, Teresa, xa cho teño dito. É o can da veciña. Aquí non temos veciña e cans tampouco. E veña xa, todos para os vosos cuartos. E ti, saca esa roupa e deixa onde a colliches. Xa para rematar, como última actuación, van a facervos outro baile as alumnas e alumnos de baile. Van enlazados, comezan con Bajo el mismo sol e Mi burrito sabanero, e despois continúan con All I Want for Christmas is You. Un aplauso. Venga, por aquí para diante. Chicos, vale, hacia frente. Mira mamá dónde está. Onde está mamá? Mamá ven agora, espera. Mira mamá, mira onde está mamá. Venga, que vai a bailar contigo mamá. Un poquito para atrás. Venga. Venga, chicos, vamos. ¿Qué pasa, Chelo? Sol. En este primer festival que organizamos. Daros las gracias a todos los profesores y todas las personas que habéis colaborado y en especial a nuestra presidenta Noela y por supuesto a Pili, que se ha involucrado muchísimo en este festival y le queremos dar un pequeño detalle. Gracias. Vale, moitas grazas. Eu, a verdade é que todo isto fago porque a mí me revive. Entón, paso moi ben con eles. Sabedes que non é en plan nin profesional, nin serio, é o que quero que os rapaces o pasen ben, disfruten e que queden moi bons recordos para despois cando sexan maiores. Así que, moitas grazas a vos por toda a axuda.